Benvidos ao Ben Falado. Unha parte importante do noso patrimonio inmaterial son os nomes de lugar ou topónimos. Eles gardan segredos importantes do noso pasado. Compostela, nome da capital de Galicia, é un dos topónimos que máis se levan resistido a desvelarnos o seu interior. Hoxe imos furgar no segredo do nome desta cidade milenaria como as nosas palabras. Non pode ser certa a fermosa etimoloxía de Compostela como Campus Telae, campo da estrela, que deu noticia da tumba apostólica ao anacoreta Paio e ao bispo Teodomiro alá polo 820. Tamén merecía ser Compostela o diminutivo agarimoso de compósita, composta, engalanada, pois así Compostela sería a vila ben feitiña, feituca. As cousas son máis prosaicas. As 4 Compostela que temos en Galicia, as 3 de Portugal e a Compostilla berciana, parecen derivar de compostum, nome latino serodio do esterco e do abono, que pervive no inglés actual compost, base do tecnicismo compostaxe. Compostela podería ser unha esterqueira, un pudrideiro. Compre non esquecer que debaixo da catedral hai un cemiterio moi anterior a ela, e mesmo habería que sospeitar que a estela e os lumes que viron Paio e Teodomiro fosen fogos fatuos da descomposición de corpos animais ou tamén humanos. Ben falado. Temos na boca palabras milenarias. Para falarmos moi en serio de viaxes supersónicos, de vídeo digital, de castiñeiros clónicos, de electromagnetismo, de leis hipotecarias e de fonosimbolismo, de veas coronarias. Temos na boca palabras milenarias que nos saben a castaños con anices, que chegan por satélite a todos os países. Fala que entre todos chegou a ter carné e hoxe corren ceibas por toda a internet. Temos na boca palabras milenarias. Metellas os teus fillos entre bicos, leite e pan. Fálame esta lingua na xornal e nas cadeiras. Fálame, meu rei, se me ves facer as beiras. Temos na boca palabras milenarias. Poñed un ramo delas en col da nosa tumba. Non vai a ser o demo que San Pedro nos confunda. Os nosos devanceiros nos pregunten polo angazo. E Deus, por desleigado, nos bote do seu pazo. Temos na boca palabras milenarias. Elas fan nos pobo e prometen un futuro. Pero como isto non está seguro, todos os amigos xuramos o convenio de que a nosa lingua viva outro milenio. Como se chama a parte do corpo xusto onde remata a cara? Xustiño debaixo da boca. Queixo. Como lle chamas a un xoguete que ten forma de persoa? Robot. Que se dan dúas persoas que se queren moito? Ricos. Sí. Ves como sabes? Bello como a Compostela, bello como a Catedral de Compostela. Estas dúas frases feitas fálanos dunha poboación que é referente de tradición, de historia, de antigüidade. Pero Compostela tamén é referente de outras cousas máis festivas. Lembren aquela cantiga popular que di: para peixe fresco Vigo, para chocos Redondela, e para mozas bonitas Santiago de Compostela. Ata outro día.